Priscila Retamozo, politóloga especializada en igualdade e coordinadora de canteira de igualdade, foi a autora do manifesto co que este ano a Deputación de Pontevedra conmemorou o Día Internacional da Muller. Tamén hai moitas mulleres máis maiores que a min, máis sabias que a min, con máis anos de loita que a min, que non pensan renderse na loita pola paridade, pola igualdade, na loita feminista. O gallaste 8 de marzo sexamos máis conscientes que nunca de que o momento para mudar as cousas é agora. Feminismo ou barbarie. A lectura do texto foi coral. 7 traballadoras da Deputación tomaron a palabra para facer súas as reivindicacións deste 8M, como por exemplo denunciar a infrarrepresentación das mulleres nos espazos de toma de decisións. As mulleres querémonos vivas, libres e ocupando os cargos e postos de decisión equitativamente. Nas empresas, na política, nas institucións, nas entidades, nos medios de comunicación, na arte e, en xeral, na sociedade. Ademais de demandar unha resposta contundente contra a prostitución, este ano puxose o foco sobre a importancia de acadar a paridade en todos os eidos, tamén nos que a presenza feminina é esmagadora, como dos coidados. A paridade ten que vir da man dunha revolución dos cuidados, da corresponsabilidade como norma e non como honrosa excepción. Necesitamos un sistema que se adapte á vida e non unha vida que se adapte ao sistema. Tras a lectura do manifesto, o vestíbulo acolleu a actuación da artista Su Moreno 4.0, un espectáculo reivindicativo para, botando man do humor, falar da corresponsabilidade e das desigualdades, así como das dificultades da muller para conciliar traballo e maternidade.